Ola, eu son José e vou vos falar dunha novela titulada Los foresteros del tiempo 6, la aventura de los Balbuena. Esta novela foi publicada por primeira vez en febreiro de 2019 pola editorial SM. Ten 260 páxinas. Eu leín a segunda edición, publicada en novembro dese mesmo ano. Está escrita polo autor madrileño Roberto Santiago, que ademais de ser escritor, tamén é director de cine, guionista e dramaturgo. Esta novela forma parte dunha colección de 11 libros e leín o número 6, do que vos vou falar hoxe. Este libro conta unha aventura emocionante e peligrosa da familia Balbuena. Unha familia a que lle cae un lóstrego e os traslada á era do Cretácico, onde viven unha morea de aventuras entre dinosaurios. Encantoume ler este libro. Os recomendo porque é realmente emocionante. Vémonos no seguinte capítulo de Youtubers. Ata a próxima!